non vamos chamar de poema, pero bueno, é algo que sí pode ter pouco mucha métrica, pode rimar ou non rimar, pero está escrito por latido do corazón. Cada día que fuxe como foi a carne comento, como a lume que fuxe a luz, arrancando anacos de vida, non querendo dicir a Deus, espallate teu camiño, disposta sempre a xerar, de que tiene visitar, cuidache da familia, dos amigos, da vida, mas a negra sombra do povo. Aquí quedou o sorriso, o amor que deche, e como mientras quererte, atentando no teu, e tampouco nos unido. Poso escorre do ceo no silenciosamente, soará a medida da tua voz, e nos como abra nos outros, calcines os coitarios, vai por ti de un episodio. Moitas gracias. A nosa coral que parte dende lá dos inicios do Centro Veciñal e Cultural de Valladares, cando se creou no ano 71, e que leva cadado moitos éxitos ao longo de todos estes anos. E a clave de todos estes éxitos é o esforzo, o traballo e a profesionalidade do seu director, de Xosé Iglesias Ramilo. Na actualidade a coral está composta por aproximadamente 55 voces mixtas. Pero como case todos coñecen, o currículo da nosa coral, e para non enredalos moito, vamos a facer presentación do programa do día de hoxe, no que van interpretar 4 pezas: Embeleso, de Rei Rivero, Serenata Filipina, de San Pedro, Tributo a Rei Rivero, arreglo de José Iglesias Ramilo e Víctor Fernández, e en último lugar, Ojos de España, arreglo de... Por
Carlos. Música que é a que nos entra e é a que nos ampara e é a que nos para de fomentar a veces as tristuras que pasamos a ter ledicias e alegrías. Moitas gracias.